A casa é moi grande, ten un... Ademais, é moi bonita, pero o que ves ti de entrada, onde está o parque, é a parte de atrás da casa. O bonito da casa está onde non se ve, que é a parte contraria. Por qué? Porque a entrada principal da casa era pola parte de atrás, pero unha vez que fixaron esta carretera, cambiaronlle a historia. A parte de atrás é a entrada da porta, pero pola parte de atrás hai uns escudos impresionantes, e además unhas tallas de encantaría moi bonitos, que nadie as ve, nin nadie as viu, porque están hacia a parte que non, que prácticamente non son visibles, porque non hai nada que ir aquí, ali a buscar, nin ver, porque a xente, cando vai, entra polo campo e ve o que é o frente, pero é o frente da capilla, sí, pero a casa é outra, non é a fachada principal da casa. Aí no Pazo, pois, diariamente podían estar traballando 4 ou 5 personas diarias, mulleres. Pero cando se trataba de romaría, oye, eso, ao mellor xa empezaban os carpinteiros a montar, pois un mes antes, tranquilamente, un mes, montando cousas. Bueno, eso era impresionante. En el Pazo tenían muchísimos obreros, a mucha gente le dieron mucho pan a comer, sí, sí. Había muchos obreros, porque hacían huertas, hicieron un tenis, siempre estaban haciendo obras. Mientras no murió don Manolo, cuando murió don Manolo, doña Elena se quedó a gastarlo. Ese Pazo foi reformado, habrá sobre 40 anos, porque precisamente fun eu que levei a reforma. Pois botamos un ano aí traballando, porque precisamente esta reforma se fixo cando este home se casou. Pero, bueno, despois, non sei se lle gustaba ou non lle gustaba, ou se os cativos que están demasiado desplazados da Coruña, pois terminou por deixalo, el desplazase a Coruña a vivir. E, bueno, despois prácticamente aí quedaba eu solo co tema ese de mantenimiento, e despois, pois mira, decidiu vendelo, non sei por qué. Estamos en tempo de ditadura, o poderío que tiña esta xente. Entonces, eu antes de ir para Autopistas do Atlántico, a mí me gustaría mellor traballar no Ayuntamiento. Pero non sei que fallou, non sei que pasou aí. Mira, armouse semejante follón naquele ayuntamiento que a min que me dera fora daquele ayuntamiento. Hasta o alcalde saliu a recibirme á porta, oiches. Despois me chama, o alcalde era un tal Leaño Flores, que debiu morrer, que era un prestigioso abogado da Coruña, este Leaño. Non morreu, o vello non morreu, seguro. Bueno, pois este señor, non sei quen lle levou o recado, ao ayuntamiento, que sale pola porta para fora e vexo a alcaldía, non? Ainda nunca tuve eu dentro do edificio da Coruña. Bueno, dixo un fulano, non te preocupes que só falta da parte de Cambés para que aquí non teñas un puesto de traballo. Eu fun de volta outra vez a xunto de que me mandara ali, e dixo ele, non te preocupes, queres vir para tal sitio, para a autopista? Si, home, bueno, pois xa está. Isto xa viña antes, mira, o bisabuelo deles, o bisabuelo desta familia, xa foi gobernador en Cuba. Mira, tío, onde ven xa a historia desta familia. Fora gobernador en Cuba, este tío xa, esta familia. Creo que foi o bisabuelo destes. Supoño que sería, por decir algo, vamos, o pai deste tal Picadilly. Y después el padre, el gordo, ese gordísimo que tuvo en Cuba, el padre de Picadillo, sí. Decían que vendiera a Cuba por 10.000 pesetas. Era el dueño de Cuba. No sé si es verdad o es mentira. Sí, que me acuerdo, que lo contaron, aún no hablan hoy. A nai deste último chaval, que o dueño dera, veu de Villoria, que son a Villoria, en Orense. Casa Villoria, unha casa moi señorial tamén, moi señorial. Veu da Casa Villoria.
Eran, cantas hermanas eran? 3 hermanas, muller, me parece, don Sergio Peña María de Llano, vos suena este home da Coruña, E que Mili- fora alcalde. foi alcalde, era abogado e era militar. Pois viña sendo cuñado dela, este Sergio Peña María de Llano. O sea que a familia esta veu desta casa Villoria da zona de Orens, por aí creo que era da zona de Orens, esta señora. A señora de apellido era Elena Suárez Quiroga, creo que era, Elena Suárez Quiroga, que era prima, hermana, daquel cardenal ou que era o obispo que houbera en Santiago, que era un tal Quiroga tamén. Non vos suena ese tío de apellido Quiroga? Pois era primo desta señora. Recordo a festa do Pazo, porque o portal ainda é ben ancho. Era tanta xente que había, ali se iba unha muller que tomara estado, non sei se podería salvar a cría, de tropezar uns nos outros, e apretaos aí a todo dar. E aquilo estaba cheo a tope, o campo a tope. Pero se recantaban aí os pujaseses, porque, claro, o Pazo era deles, eles tiñan moitas amistades, e facían as festas, eles. Eu que sei que os coches entraban por aquí, e xa non daban bons ónibus, ni os outros, e salían polo Anide, polo meu tránsito. Entraban por Lañas, e salían polo Anide. Había ónibus a cada pouco, porque pola mañán era a misa, e despois pola tarde era a verbena. Entonces, a xente daquela, coche propio, había poucos que o tuveran. Entón, tiña que vir en ónibus aquí a máis as outras Marías. Antiguamente era, madre mía, cuánta gente venía, aquí venía gente, tanta gente, de Carballo, de allá de Carballo, yo que sé, después ya venía en ómnibus, yo ya era ya después ya grandota, entonces muchísima gente, hasta que se quemó. Ellos tienen un crucero alrededor, en medio del parque donde se hacía la fiesta, y venían todos para allí a sentarse a tomar, ya tomaban sus vasitos de que, no sé, los amigotes y esa gente venía para allí. Sí, estaban allí por el medio, pero no, ellos tenían su pandilla y no, pocos se juntaban con y nosotros tampoco no teníamos muchas ganas de estar con ellos, porque ellos eran misters y nosotros éramos más, a ver, no se metían con nadie, nosotros con ellos, ni ellos con nosotros, nos daban libertad, pero hacíamos lo que queríamos en el Pazo. No, hasta que pasó eso de que lo quemaron, que no sé quién fue bueno, con miedo no, pero respeto mucho, porque donde lo quemaron, aún tuvieron suerte, que fue en las cocheras, donde era la escuela. Pusieron fuego, era una casa enorme que hay allí. O día que ardiu, eu claro, estábamos ali, que era o día da festa. Empezou, e ardiu o Pazo non, a cochera. Ardiu un baixo, porque ali hai o Pazo en riba, pero o Pazo non ardiu, onde ardiu é un baixo onde estaba onde jardaban os coches. Ardiu, había ali, porque había moita madeira de tea, moita madeira, e ardiu todo aquilo. Pero non houve problema nenhum, viñeron, apagaron no volado, Sí? Non botou nin 20 minutos. Quedou aquilo, carallo, aquilo foi unha maravilla. Non tardaron nin 20 minutos. Sí, hombre, chegaron, apagaron volado, A máis a parte que ali había moita agua. Porque aí no Pazo, tila marinera, hai mangueiras por todos os lados e logo. Está a piscina en riba, está... Pois mira, o tema ese que se contaron os compañeiros do Lumi foi ni máis ni menos o Día dos Remedios. Estaba a orquesta afinando os seus instrumentos e empeza o Lumi. Eu vino perfectamente como arrancou o Lumi, porque ese día me dice o dueño do Pazo, bueno, encárgate de, como era un día moi trajateado para todos, encárgate do fillo, tiña un pequeno que tería 6 anos, 6, 7 anos, non tiña máis, pégate a ele e non mo deixes en todo o día. Entonces,
a miña misión era cuidar do cativo, non? E ocorriu-se-me baixar para o fondo do campo e pegada á carretera hai a casa, lle chaman a casa da escola, é unha casa inmensa de grande, que é ali onde se xuntaba o trigo, garajes, cociñas, bueno, aquelo, muebles. E que pasou? Que a casa estaba dividida en 3 paños, con paredes de mampostería de arriba a baixo, Entonces eu me sentei frente á casa con un compañeiro que tiña un telderete deses que vende romarías, que era veciño meu. Estando falando con el e mirando de frente á casa, xa vexo o fuego, ao mellor a cociña estaba en unha parte, e na ala central, por mediación da ventana, vexo xa unha llama de fuego. Como eu conocía todo aquilo, era un auténtico polvarinto ali dentro, o que fixen foi coller o cativo e desplazarme, pero xa lexos, polo menos a medio kilómetro do pazo, porque sabía que aquilo xa non tiña solución, non tiña maneira. Mira, aquilo, algunha xente non sei como non se matou. Había portas que abrían, ao mellor, para dentro e dobláronas para fora, a presión da xente. Algún non sei como non se matou. Porque despois, por megafonía de onde estaba os da orquesta, comunicaron a xente que desplazaran, que abandonaran a zona, porque aí foi un fallo que cometeron, porque non houve desgracias, porque Dios non o quixo. Como ali había un cacharro de propano, un calderín deses grandes, que era o que daba servicio á casa, pois tamén podía explotar. Despois, encima, había pólvora da romaría que co lume explotou dentro. E todo foi unha cousa de acumulacións de historias. Bueno, o hecho é que a casa ardiu prácticamente toda. Entonces, o fulano tanto se cabreou, porque ao final supo quen lle plantara lume, que aí plantaronlle fuego. Xa non foi un accidente? Non, eso plantaronlle fuego. Porque houve unha investigación, denunciaron, e a min me dixeron, non me dixeron quen, pero me dixeron, quen foi en línea recta desde a casa non hai 500 metros. O sea que non me dixeron quen ni quen non. Quen foi en línea recta desde a casa a 500 metros está o tipo. E despois, a partir de aí, sempre se facía baile ali dentro do pazo. A partir de aí, este home se cabreou de tal maneira e dixo, aquí non hai máis baile. Nadie puede decir que los pujas fueron malos aquí en Ermentón. Fueron maravillosos. Y hoy mismo vienen a misa para buscar un papel para casar los hijos o cualquier cosa, y nos ven y nos conocen, los queremos así más o menos, sí, con vino Luciano Puga, bueno, y todo el mundo rodeando a Luciano, lo queríamos comer. Sí, en ese caso,